es un estreno mundial, porque é a primeira vez que a toco, non? Por iso, con medo de esquecerme, truxen a partitura, non? Pero esta, quería contar unha pequena anécdota de por que esta obra, porque eu fixen unha adaptación hai moitos anos. Bueno, pero fixen literalmente como a partitura de Xoán Montes. Entón, bueno, estaba moi contento, non quería facer algo. E curiosamente, estos días atrás, lendo o libro que me deixara Silverio de Camus, é a traducción maravillosa de Beiras, notei que explicaba moi ben o que é a traducción do francés ao galego neste caso, e que ten un paralelismo exacto en o que é unha adaptación ou transcripción que chamamos nós os que transcribimos de un instrumento a outro, porque son idiomas totalmente distintos. Entón, si traduces, o que ven a decir é que si traduces literalmente, en el fondo, pues, es casi unha traición, ¿no? Porque non se entende. Hai que facelo, neste caso, intentei facelo guitarrístico, non pianístico, para eso xa está original, que está moi ben feito. E, bueno, entón, dice así, para vamos, non enrollarme, decir, traducir e trasladar. E cando les nun idioma no que podes pensar, non traduces. Non te decatas de que cando tentas facer o traslado ao teu máis xenuinamente propio, podes topar con que non che cadra. Nese caso, mellor non teimar de facelo. Eso é o que, bueno, os que traducimos de outros instrumentos, neste caso a traducción de Xoán Montes, pois, por eso, non estaba eu contento porque o que collín eso, o que facía o piano, quitar todas as notas, digamos, as octavas que se repiten e todo eso, e facer igual. Pero quedaba pobre, porque no fondo el pensou no piano, non? Entón, por eso. E depois dice unha cousa aquí moi interesante: traducir e trasladar, e construir unha ponte entre dous idiomas e levar por riba dela o texto dunha beira ou outro do río, que os separa. Mais a ponte non é o texto, é moi interesante. O texto, e transportar ese texto dun idioma a outro require ter en conta que as naturezas dunha e de outra beira teñen identidades e estruturas ben diferentes. A fidelidade que dice, no? Hai unha cousa de... E logo está a cuestión da música do idioma. Tamén quería suliñar este aspecto de Xosé Manuel como músico, como bon músico, porque é capaz de tocar ramos, o sea que non é calquera cousa. E logo está a cuestión da música do idioma, na súa prosodia e máis na súa fonética. Cada un deles ten a súa xenuína. Mesmo nos recitativos das óperas, o ritmo e a liña melódica defiren segundo o idioma do texto, segundo o idioma do texto sexa un ou outro, por caso o italiano ou o alemán, se cadra por ser un músico de Beiras. A min, no ler un texto en prosa, soame mentalmente como un recitativo, é algo espontáneo, non o podo evitar. Bueno, que quería subliñar isto a faceda, porque como todos sabemos, Xosé Manuel non solamente un gran pensador, un filósofo, un escritor, pero tamén é un gran músico, e eu penso que é interesante saber eso. Penso que sería millor se houbera máis políticos, sobre todo músicos, a sensibilidade. E bueno, e aquí ten un párrafo moi bonito que dice tamén, dice que o de Auricho, o de Eurípides, facendo mención ao feo Eurípides. E por iso eu quería darle gracias a todo o que nos dá, nos dé, e sobre todo a amizade.
Escoitádesme? Sí. Bueno, nada, estamos abrallados aquí desta concentración que consigue suscitar de agarimo Xosé Manuel. Agradecer primeiro a Tomás este arranque musical coa Negra Sombra e logo tamén no capítulo de agradecementos a Nacho, que se encarga un pouco da parte audiovisual e de deseño, a María Xesús, que nos deixa sempre este local, e a Emao, e ao Concello por facilitarnos este lugar de libros e historia da cultura na cidade, lugar onde o Ateneo e as persoas que asisten aos seus actos atópanse como na casa, un auténtico luxo, un lugar como unha fonte que dende hai 140 anos que case ten este edificio, non para de brotar cultura e coñecemento. Hoxe é un día de festa para o Ateneo Atlántico, porque o Ateneo é un lugar de resistencia activa, é un lugar de celebración da cultura e do debate das ideas, e hoxe máis que nunca que seguimos tendo a amenaza, os perigos que amenazan a democracia, e debatir sigue sendo necesario. Un lugar tamén para festexar os nosos vagalumes da cultura e da resistencia na Galicia, que hai anos xa no Ateneo festexamos a María Xosé Queizán e a Méndez Ferrín, e con isto non queremos despedir aos nosos referentes, senón celebrar as persoas que alumearon, alumean e alumearán as nosas vidas coa súa lucidez, a súa crítica e o seu compromiso. Se hai un home que coa súa ollada, como di el, descarada, a súa enerxía desbordante ou a súa presenza sempre crítica e o seu compromiso coa terra, ese home é Xosé Manuel Beiras Torrado. E ningún día mellor para xuntarnos en torno a él que o día da Revolución dos Carabeis. Non hai casualidades. Cando empezamos e dixemos vamos a organizar este acto, de repente iba a ser un xoves e por axustes de axenda, pois acabou sendo o día 25. Entón, non hai casualidades, hai vontades, e esta coincidencia enchenos de ledicia neste día de cravos, música, arte, verbas e tamén loita. Grazas ás persoas que están aquí na primeira fila, que cando lle dixemos que íamos facer este acto, enseguida se arrimaron e puxaron a súa disposición, e a vos todos por asistir a este acto con esa enerxía do compromiso que representa o noso amigo Xosé Manuel. Menos mal que nos queda Portugal, como decimos aquí, e menos mal que nos queda e que sexa por moitos anos Xosé Manuel Beiras Torrado. Viva o 25 de abril, sempre. Grazas, Xosé Manuel. Bueno, a nosa compañeira do Ateneo, Laura, é a que vai facer de mantedora e entón vai dando lugar a todos os que van a intervir. E ao final non marchedes porque temos que unha sorpresa para o remate. Xa que temos todos carabeis, ten que haber unha sorpresa ao remate. Non sei se sabedes cal é, pero ten que haber. Miñas donas e meus señores, benvidos, boa tarde. Tivemos a fortuna de comezar con música, unha das paixóns de Xosé Manuel Beiras, e aquí estamos nesta velada guiados pola amizade, pola admiración e polo afecto. Daquela, xa, en primeiro lugar, guiados por esa amizade, vai saír Pepe Cácamo, amigo de Bello, letra ferido, e ten xa a palabra. Anxo Cavada lembrou aquel lema que segue vixente, menos mal que nos queda Portugal. Eu quería por establecer o diálogo entre a Revolución dos Cravos e a figura de Beiras, esta coincidencia desta homenaxe no día 25 de abril, propoñer un pareado como o de menos mal que nos queda Portugal. Sinceramente, non sei se será un pareado ou unha parida. A miña proposta é a seguinte: que queiras, que non queiras, quédanos Beiras.
casa que non queira. Pero, en fin, a frase galego significa que a huevos hai que querer. Eu vou ler as abeiras, pido disculpas a Manuel, porque este poema li escoitaste cantidad de veces, este aburridísimo, non? Pero é o poema que se escribí no ano 2007, e que agora eu a relerlo en casa comprobei que seguía vigente, non un poema como produto artístico, pero sí as emocións que aquí se transmiten, desde o amor e a admiración por José Manuel, que non só está vigente, sino que medrou co tempo, non? E, por tanto, creo que, por lo menos, desde esa perspectiva da intención do poema, non caducou. Auga, o poema titúlase Río de Beiras. Auga da fonte entobada no niño do tempo, desce en razón xirandeira, transporta maina gramática exacta, sentido. Brinca de súpeto a voz en cadoiro, en elipse expectante, vibra un espazo de nada, na hora imprevista. Silencio. Sonda de nós, a pregunta en raíz absoluta, augas de pozo burbullan no fondo da ciencia da historia. Esa certeza do cerne que é voz do teu río. Pedra dos ollos azuis en fontenda, en incendio. Traes ese río do leito das causas serenas e bravas, carbón sideral. Cando falas, arde entre as pálpebras, sombra do mundo ferido, reventan flores de xeo e fogueira do bosque que somos. Río de Beiras, a canle labrada en amor que me leva, calma nas insuas poboadas, coa flor da memoria de Antón Avilés, de Camille, de Voltaire e de Bóveda, de Daniel, de Sartre. Ira a ferver nas espumas, fervenza que estoura, porque hai que romper. Hai que romper e queimar, refacer esta terra cuberta de cinzas. Río de Beiras, camiña e abala e reborda na rota do esteiro. Imos na voz mergullados, deixome ir na corrente volcánica, boio no asombro das praias, espellos de máxima luz, pairo e fondeo no acougo amoroso do río interior. Meu amigo, ven con palabra do día, toca nas vidas de noso, sabe tamén a verdade pequena, rego da casa, a guiar de Birión, onde nace un piano afluente. Río de Beiras, inmensa ardentía con norte de océano, verte universo na foz da Quintana dos Mortos, Beiras, trebón transparente, doce orballar, meu amigo, meu río de sempre. Gracias. A continuación, Antón Beiras, cusa proximidade familiar de Curmán é evidente, non precisou máis, senón que dou paso ao noso convidado polifacético, economista, abogado, desa palabra. Moitas grazas, boa tarde a todas e a todos. Un amigo meu que foi mestre de música nesta casa, Viviano Morón, empeñábase en sacarme dos meus sentidos dicindo que os Beiras éramos como os Kennedy en Galicia. Si tal cousa fose certa, o Xosé sería o maior dos Kennedy, evidentemente. Recordo a Xosé, seu pai, meu tío Manolo, celebra a súa onomástica o 1º de xaneiro. Súa nai, miña tía Mina, acostumbraba a facer unha performance musical dempois do xantar.
e sempre o recordo a ela tocar o piano, recordo ao Xose tocar o piano, a Xulio cantar. Bueno, son uns recordos que teño moi vivamente na alma e no corazón, non? Meu pai morreu cando eu tiña 13 anos dun cancro, non? E con tal motivo interrumpiuse a miña asistencia aos San Manueles, non aos San Manueles, evidentemente. E retomámolo xa, eventualmente, xa sendo universitario ou xa moito máis tarde, non? Pero de verdad que as miñas vivenzas de cativo son moi fortes e están moi vencelladas a esa onomástica na que dábase un pouco de razón, un pouquiño, un chisco de razón ao que decía Viviano Morón, porque efectivamente os Beiras somos un clan e ele é o xefe. Eso é verdad. Podía rematar aquí, penso que igual debía de rematar aquí, pero que non sei cal é a escaleta. Entón, quero saber, alguén vai decir dúas cousiñas sobre o atraso económico de Galicia? Ninguén? Bueno, pois entonces eu sí quero decilo. Eu sí quero decilo como economista. Este libro, pulp, como dicen os americanos, porque é de pasta barata de papel, é un libro seminal. Podes estar de acordo ou non de acordo co que dixo o autor, porque o libro, indudablemente, o paso do tempo, pois mirade, esta edición miña, este libro de Xosé Manuel Beiras, O atraso económico de Galicia, saíu do prelo en Artes Gráficas Galicia, Burgos 96, Interior de Vigo, o día 1 do mes de febreiro de 1973. Será a segunda edición, ou a primeira, incluso, a primeira. Bueno, antes deste libro, Valentín Paz Andrade, pois, escribiu Galicia como tarea, e pouco máis. El mesmo dirixía a revista Galega de Economía, pero pouco máis. A partir deste libro, sí. Entre outras cousas, xa cambia o enfoque económico e toda a idiosincrasia e os estudios sobre a economía en Galicia. Entre outras cousas, porque o cumio do Partido Comunista de Galicia encargoulle a seu alumno Emilio Pérez Touriño que rebatera estas teses. Non sei se a rebatiu ou non, pero tuvo o seu interés esta encomenda, porque gracias a ela, Emilio Pérez Touriño especializouse na economía do agro, o cal é boa cousa. Por conseguinte, quero simplemente facer unha pequenísima reflexión. O Xose faise eco de Robert Laffont, da súa teoría do colonialismo interior, a propósito da Occitania francesa. Como sabedes, unha le midi francés, para entendernos. Non é exactamente así, pero máis ou menos. Desenrola a súa tese sobre o dualismo e a dependencia. O dualismo, unha economía agraria precapitalista, e un capitalismo extractivo e que exporta o excedente económico. Esta é a tesis central, e de aí que se lle chame colonialismo interior. Eu, a verdade é que penso que o libro ten unha importancia absoluta na historia do pensamento económico. Eu, dende sempre, como humilde economista, boteille unha pequena falta na súa escolma estadística. Ao final, huérame gustado unha estadística sobre as transferencias económicas por conta corrente, por conta de capital, que constituíran, que puidesen constituir a proba do 9 da tese central do libro. Algún día nos explicará por que non está, sin dúbida, era polo atraso
do material estadístico que había en España, non en Galicia, en España naquel tempo. De feito, se nos fixamos agudamente na escolma estadística, pois hai moitas fontes dos bancos, dos gabinetes de estudio dos bancos, non? Bueno, eu non quería máis que suliñar a importancia, o fito esencial deste libro, que xa é suficiente para encumbrar a unha persoa, e nada máis, Xose. Levoche aquí. Agora tocalle o turno a Martiño Noriega. Acompañou na política destas últimas décadas a mestre de Beiras, exalcalde de Teo e de Santiago, portavoz de Anova, sempre na Esquerda Nacional. Esa palabra. Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. É un placer estar aquí. Luís Abad díxome: a ti, Martiño, tócache falar de Beiras como político. Tes 5 minutos. A verdade é que é unha misión complicada, porque o propio Beiras nunca se definiu como político. As veces que temos falado con el, ou temos escoitado, incluso en algúns dos seus escritos, di literalmente que el é un intelectual que non se excluiu do combate na política, pero non foi un político ad hoc. Quizáis por eso a atracción que xera e a limpeza do seu compromiso co país, non? E a segunda é definir unha trayectoria na política como a de Xosé Manuel Beiras en 5 minutos, pois non é doada, co cal con esos dous elementos, como diría Xosé Manuel, tamén se amosca polo rabo para falar aquí hoxe, acompañado de todos e todos vós. Dentro das miñas poucas virtudes está a capacidade de síntese, e vou intentar axustarme minuto arriba, minuto abaixo. Citarei a Manolo Rivas. Manolo di que o mundo divídese entre os que plantan e os que pisan. Eu defendo que Xosé Manuel Beiras está clasificado claramente nos primeiros, no? Eu diría algo máis, un home que ten os pés chantados de sempre no país, non? Ese carballo, cas ponlas abertas, que dá boa sombra e que sempre está atento a todo o que acontece, non só no combate político do país, senón no que acontece pois no planeta mundo, no conxunto da humanidade, non? Foi criado no espazo galeguista, do exilio interior, foi sempre leal ese ideal galeguista, sempre leal, sempre elixiu o lado correcto da historia. E foi actualizando o discurso do Partido Galeguista ao longo dos anos e dándolle transmisión a través dos espazos políticos nas que fixo unha aportación fundamental. Formouse fundamentalmente a maiores académicamente no Estado en Europa, ten unha formación en Gran Bretaña, ten unha formación en Francia, el mismo se ten declarado moitas veces como un afrancesado, e fixo unha incorporación fundamental ao discurso galeguista, ao discurso nacionalista, ao discurso soberanista, a incorporación da esquerda, a incorporación do colonialismo interior, do marxismo, a reivindicación nacional. Eso fixeron moitos outros, pero ele é un dos principales autores, foi quen de demostrar que na dialéctica o que ten que ver ca reivindicación dos dereitos nacionais do país e a loita social son as dúas caras dunha moeda e non hai que escoller ningunha delas, sino hai que entendelas como un conxunto. E que en algúns momentos esa moeda cai para un lado e para outro, pero é un conxunto. E que se un se define como persoa de esquerdas, ten que entender que un país agredido históricamente como o noso e a loita social teñen que ir collida sempre da man. E el foi dos primeiros en canalizalo. E por eso foi dos que plantou e foi membro fundador de dos espacios políticos fundamentais como o PSG e como o BNG no país.
No PSG participou dende os anos 60, dende os 63 hasta os 77, no BNG dende a súa fundación tamén, dende o 1982 ao 2012. Neses anos, entre o 77 e o 82, el viviu o que el mismo define como unha baixada aos infernos. Eu, como amigo seu, como persoa que teño aprendido moito del, que o teño escoitado tamén como médico, sempre defenderei que unha persoa como Xosé Manuel, que tivo o combate político que tivo, e que foi unha persoa castigada a baixar os infernos durante 5 anos, e foi capaz de recuperarse, volver á primeira liña do combate político, é unha persoa non só a reivindicar, sino que é unha persoa indestructible. E como é inquieto e como é un intelectual que nunca se escapou do combate político, foi capaz de reconectar a finais do século XX, principios do XXI, con todo o movimento do altermundo, de entender que a loita na esquerda iba por entender esos pequenos combates que non querían, un planeta globalizado, un planeta onde campara o capitalismo e un planeta onde desaparecera a diversidade. E foi capaz de incorporar todos os coñecementos, esas experiencias, en moitos foros sociais onde estivo, acompañado en algunhas ocasións, co compañeiro Camilo Nogueira, acompañado tamén polo Manu Santos, foi capaz de incorporar ese discurso tamén á súa praxe política. E así foi como volveu a comenzar de novo, a camiñar en mar aberto, como lanzou como persoa fundadora o Espazo Político da Nova, que foi unha hipótese que el mismo di que nunca foi testada porque se dedicou a construir unidade popular no campo da esquerda no país, para tamén intentar cambiar o estado das cousas no noso país. E así foi como participou no Espazo Alternativa Galega de Esquerdas, como impulsou as mareas municipais, como participou no espazo de En Marea. En toda esta trayectoria, tanto na do BNG como no espazo de Marea, que tivo éxitos políticos importantísimos. No BNG foi durante moitos anos, 8 anos, segundo espazo político do país. En Marea tamén o chegou a ser, que foi unha irrupción que marcou unha pauta no conxunto do Estado e foi un centro de ensinanza, non? E ele o fixo cunha fórmula que non é habitual nos tempos que corren, que ha de entender que non ten por que renunciar a impugnar o estado das cousas para mudar tamén dende o institucional o país e a realidade que lle tocou. Non se ten que rendir, non se ten que acomodar, non ten que axeonllarse diante do discurso dominante. O país tamén entende aqueles rebeldes que reivindican o mellor para o conxunto da colectividade, sin medias tintas e sin palabras amables. E foi con ese aprendizaxe, vou rematando, na experiencia do Altermundo, onde tamén lanzou un manifesto que lo define. E se hoxe o teño que definir como político aquí, teño que definirlo a través do manifesto de Láncara que el mismo escribiu. Así que vou a parafrasear e vou a enuncialo. E diría que Xosé Manuel Beiras é unha persoa que entende que non hai estética sen ética, e ética de esquerdas, que entende a fraternidade por riba de todo. É unha persoa que defende que a cooperación ten que estar sempre por riba da competición, que defende a república como forma de civilización e cultura sociopolítica, que defende a democracia participativa, porque sen a democracia participativa non vale ningún tipo de democracia representativa, que entende a primacía do colectivo sobre o individual, que defende a igualdade, pero a igualdade con dereito á diferencia e respeto á diversidade, que defende a autodeterminación do noso país, porque non cara a independencia, que impulsa e que cree nunha socialización como proceso a nivel colectivo e a defensa dunha muller nova e un home novo para pôr en marcha procesos de regeneración dunha cultura cívica e política de combate. E acabo. A mí marcoume Xosé Manuel Beiras, a maiores de por todo isto e por todo o vivido políticamente, por dúas cuestións. Teño moi interiorizado o que el ten definido en algunhas ocasións como mito de Sísifo, vale? Que é aquel no que o proceso de construción do edificio da nosa nación non é continuo, senón unha sucesión de interrupcións, retrocesos e volta a comenzar. E foi nese combate ao longo da súa vida de derrotas, interrupciones, retrocesos e volta a comenzar onde eu, e creo que todas e todas, gañamos unha ensinanza para continuar por sempre na loita. Así que gracias, Xosé Manuel Beiras.
continuación, Sina Vega, profesora, escritora, lexicógrafa e investigadora da literatura galega, vai dicirnos unhas palabras. Bueno, eu non falou ninguén comigo da escaleta, entón eu o que fixen é un retrato persoal do meu chegamento e do que supuxelles ti para min e para unha xeración. Recordo desde sempre a túa figura, que na miña mocidade representaba como ninguén a voz dos que non se abaixan. A resposta máis racional e documentada, expresada ainda por riba cun magnífico ton bombástico e xupiterino. Ti eras a alegría rebelde que construía futuro fronte ao dinossauro franquista. Ti eras a alegría rebelde que construía futuro fronte ao dinosaurio franquista que aínda nos gobernaba. Malia a teimuda insistencia dos medios en presentarte como un demo con cornos e rabo, a mocidade sabía que eras dos nosos, que o teu compromiso debuxaba un país distinto, consciente de sí e por iso mesmo cheo de oportunidades. A túa presencia ambiental, redifundida a todas horas, dábanos azos. Contigo, como símbolo do país posible, podíamos contrarrestar o estereotipo da Galicia sumisa e provinciana. Pasou o tempo, a alegría fugado do bipartito, o desastre medioambiental do Prestige, e por fin puiden coñecerte en persoa. Foi no tempo das cereixas, na comuna que nos levantou nunha marea de dignidade. Lembro moi ben aquel encontro primeiro co que fora o ídolo da miña xuventude. Impresionoume a túa ollada azulísima, esa ollada que ti mesmo cualificas como descarada e ao mesmo tempo tranquila. A ollada dun home que quere e sabe ver, pura intelixencia. Acolléchesme con enorme delicadeza e afecto, ata lembro que me fixeches algún comentario sobre un libro meu que leras, e sentíme tan honrada que case levitei. O gran home que nos estaba xuntando na gran nave da esquerda tiña aínda tempo para ler noveliñas, para seguir a actualidade literaria do país. Un político humanista, unha preciosa rareza e que sobresae entre a lameira de discursos planos, de automatismos predecibles e banais. A túa faceta como home de cultura, como lector omnívoro, sensible á beleza da dicción, percíbese axiña como marca indeleble da túa maneira de ocupar o espazo público, na calidade do teu rexistro e tamén na túa capacidade para escoitar, para percibir a incertidume do real, para agardar o inesperado. Abrazando ese país que medra por abaixo, sinaláchesnos sempre o camiño da esperanza. Ti, como Edgar Morin, a quen acabo de ler, por certo, na túa traducción, formas parte do selecto grupo dos rebeldes reflexivos, dos que saben que o futuro pasa polo retorno ás fontes e tamén que é indispensable que o principio de precaución vaya sempre ligado ao principio de risco. Por iso, coa clara conciencia de estarmos, recollendo as palabras de Morin, no corazón da crise e a crise na corazón da humanidade, chamáchenos hai anos a rebelión cívica. Lideraches unha proposta de unión da esquerda galega que xerou unha onda imparable de entusiasmo, unha paixón alegre a que moitas de nós nos sumamos. Afondando no pensamento complexo, abrías un novo espazo que rompía coas vellas dicotomías para poder acoller as maiorías necesarias contra a oligarquía e o fascismo. Esa visión complexa que desbotaba as tradicionais liñas de separación da esquerda no noso país, forzaba tamén a pensarmos doutro modo a identidade, a articular un novo discurso sobre a cultura galega contemporánea, algo polo que eu persoalmente levaba moito tempo esperando. A pregunta xa non era quen éramos, senón en que íamos a converternos. Lembro con emoción aquel tempo das cereixas, nos que
todas nos volvemos reis señores asubiando nas enramadas. Como se os diferentes reloxos do mundo deran en sincronizarse ao ritmo da rebelión e da metamorfose. Teño que confesarte algo. No meu estudo, teño enmarcado unha foto contigo. Eu cunha bona do Exército Vermello que acaba de mercar en Berlín. E ti, o meu carón, ollándome divertido. Saímos claro na voz, non? Que non cesaba de buscar excusas para demonizar o movimento. Xa se sabe, cornos e rabos por todas partes. Cada vez que dou con esa foto, recupero algo da esperanza da alegre daqueles tempos da comuna que ti lideraches como un sabio rabudo e amable, como un gnomo de longas barbas brancas, rebelde e reflexivo. Mais, il est bien court le temps de cerise. O soño esfarelou. Todo se volveu confuso. Malea que aquelas forzas que opuñan a revolución, a represión, o cuidado a destrucción, a emancipación, a opresión, atravesan agora todos os continentes. Por iso, continuamos necesitándote. Gardamos no corazón unha ferida aberta, a melancolía dun futuro posible que ti, desde esa túa idade densa, que contén en espiral todas as outras cidades do home, probablemente sexas quen de percibir mellor ca ninguén. En realidade, precisamos a túa xuventude, porque non és un vello rabudo e desabuse, como ti mesmo te defines. O que eu sigo percibindo en ti é a voz sabia de quen pensa con entusiasmo. Grazas, Xosé Manuel, pola esperanza. Ben, continuamos celebrando a nosa amizade con Xosé Manuel Beiras. A continuación vai ter a palabra un dos grandes pintores da Galiza actual. Está connosco Ansel Bote. Bueno, eu vou a ser verdadeiramente breve. Vamos. Quisera sinalar a importancia que Xosé Manuel Beiras, ao marxe da súa figura de economista, de político, ainda que agora decimos que só en intelectual, tivo sobre as reflexións que con outros amigos tivemos sobre a arte contemporánea. Un home realmente interesado e tremendamente coherente cos análisis que precisa a arte contemporánea en Galiza, que carece de unha cantidade de problemas grandes por ter ignorado un tránsito importante que xeralmente se corresponde co que foi o período de entreguerras, entre a Primeira e a Segunda Guerra Mundial. Coñecíno a él a traveso de outros artistas. En primeiro lugar, de Auricho Pereira, a súa esposa, e dos amigos que por aquela nos xuntábamos. Despois había dos digamos, non máis importantes, sino que entraban moito máis dentro dos nosos intereses. Por un lado, Xosé Luis de Dios, e despois Silverio Rivas, que tamén nos acompaña hoxe aquí, non? Isto deu lugar a uns pensamentos realmente máis significativos. Lembro tamén, porque en un momento lín nunha biografía del, como se atoparan pola rúa en París con Virxilio Fernández, un pintor de Ourense, que os está, quizá, un pouco esquecido, xa non se acorda xente, bueno, si se acorda, e son eu quen non teño constancia deso. E resulta que recoñeceronse, eu penso que foi na rúa, non estou seguro, pero na rúa está ben. E despois, bueno, en seguintes ocasións foron incluso a visitar a Colmeiro, etcétera, non? Bueno,
para mí resultou significativo que despois desa viaxe, gustaríame ahora, poñemos aquí unhas imaxes de Virxilio por recoñecelo un pouco, non? Regresou bueno, todo isto aconteceu no 57, e despois, posteriormente, Cicais foi xa no 59, por aí, nun regreso del, regresou varias veces, fixo unha exposición que nunha especie de charla, de coloquio, charla, conferencia, interviu durante, bueno, basicamente, vaya, Vicente Risco. Bueno, foi para mí, claro, foi significativo que por primeira vez eu falaban de que viña con cadros abstractos. Era a primeira vez que eu aproximábame, bueno, tiña daquela 15 anos, ou 14, bueno, aproximábame a esa manifestación da arte onde a figuración desaparecía e resultou para mí tremendamente importante. Eso que despois guiou a miña vida e non podo esquecer a relación con este home, con Virxilio, naquel tempo tamén. Bueno, por non alongarme moito, mas quisera tamén falar de outro aspecto que me resultou tamén que é simpático, que é a participación deste home que estamos a celebrar na súa condición de actor. Resulta que el participou nunha película que estaba tratada como un exercicio da Escola de Cinematografía, dirixida por Ángel González Blanco, e con textos con poemas de Cribeiro, verdad? Bueno, pois levando un cadaleito, nos aparece aquí, con Patiño, con Ferrín, con Herminio Barreiro, o señor Beiras, non? Bueno, quería deixar constancia de ese momento e desta imaxe que semella tamén unha performance, non? Semella que ten obxecto en sí mesmo. Advírtese tamén a importancia de aquel tempo, de como eles estaban no sitio oportuno, da influencia do cine italiano de aquel tempo. Estamos a falar de, por exemplo, bueno, bueno, xa non me sale o termo, pero moi italiano. Bueno, non quero dicir xa nada máis que subliñar a miña profunda admiración por este home que me proporcionou cantidad de reunións con un sentido profundo ao redor da arte visual, que antes decíamos plástica nada máis, que agora decimos visual, e a súa pertinente visión. Nada máis. Gracias. Chegamos a metade do acto. A continuación teremos un vídeo que foi elaborado polo meu compañeiro do Ateneo del Vigo, Nacho Pérez, e nel haberá obras de pintores, de artistas, de representantes da arte galega que son a preferencia, a afinidade artística e emocional do noso, se nos permite dicilo, como dicíamos de Manceiros, ben querido irmán, que dicíamos de Manceiros, das Irmandades, Xosé Manuel Beiras. Comezamos co vídeo.
miramos neste vídeo obras como Meu Courel Imaginario, de Aurichu Pereira, e o Ateneo Atlántico de Vigo quere agradecerlle a súa desinteresada cooperación connosco, a súa presenza neste acto e todo o agarimo que sempre desprende connosco. Seguimos coa arte. A continuación, Silverio Rivas, coñecido por todos os presentes, un dos grandes escultores o Atlántico por excelencia, vai falar. Boas noites. Saúde, Xosé Manuel Beiras. Parabéns por esta homenaxe que che fai o Ateneo Atlántico e obrigado por convidarme. As palabras que vou decir trasladoas a Brión no ano 2005. Reboirana de Aguiar, casa de Euriso e Xosé Manuel. Xuntanza de escritores e pintores, artistas en xeral, sentados alrededor dunha grande mesa, falamos de ideas políticas e, naturalmente, de arte. O debate é moi animado. Nótase que os participantes coñécesen desde fai tempo e comparten puntos de vista. No momento dado da conversa, Xosé Manuel levántase da súa cadeira e volta axiña con un envoltorio que, a modo de reliquia, sostiña coas dúas mans. Sen chegar a sentarse, desenvolve axiña de forma cuidadosa o envoltorio e móstranos un exemplar do libro póstumo de Avilés de Taramancos, Última fuxida a arar. De seguido, pasando o libro na mesa, vai pasando a modiño as páxinas como se estuviéramos diante de un incunable. E van aparecendo as maravillosas ilustracións que fixera anos antes o pintor Xosé Luis de Dios. Nos días que pasara na Aguiar cos Beiras. Supoño que el empezou a ilustrar este libro na Reboirana e debeu rematalo no seu obradoiro de Tui. Todos estamos abraiados de poder contemplar a maestría das imaxes e medida xusta das ilustracións cos poemas de Avilés de Taramangos e a máxica articulación entre texto imaxen certamente parecía que a man de Xosé Luis de Dios sobrara o espacio e case sin tocar o papel comunicárase co Avilés de Taramangos en outra dimensión. No ritual máxico de contemplación das ilustracións, todos estamos implicados. Percibíase o respeto e a admiración que Xosé Manuel Beiras sentía pola inventiva dos grandes mestres, seus dous amigos, Xosé Luis de Dios e Avilés de Taramancos. Xuntos, consecuencia do azar,
fan unha obra única e a amizade, por veces, produce estes milagros. Francamente, participar nas xuntanzas da Arboirana de Aguiar con Xosé Manuel Beiras é algo de inestimable. Gracias, Xosé Manuel, polo teu apoio e pola túa amizade. Fernán Bello, poeta, amigo de Bello de Xosé Manuel, con carreira política no seu lombo, fundador e alma da editorial Espiral Maior, vai ter a palabra neste acto. En primeiro lugar, parabéns todos ás mulleres e aos homes do Ateneo Atlántico por teren organizado esta homenaxe a Xosé Manuel Beiras e por terennos permitido crear aquí e vai en aumento a tensión, non? A medida que avanzan as intervencións, teren creado aquí este círculo de agarimo, de recoñecemento, de admiración pasada, presente e futura e de gratitude a Xosé Manuel Beiras. O Beiras, parafraseando a Curros Enríquez cando lle dedica o poema a Rosalía de Castro, o Beiras da estrela, neste caso na palabra, e na acción, o Beiras da nación incesante, no discurso, na palabra, na acción política e tamén a república, as repúblicas, o Beiras incesante, o Beiras do futuro. Este poema titúlase Beiras, escribino hai bastantes anos. É un retrato de Xosé Manuel Beiras, en certa maneira, claro, e ao mesmo tempo xoga co concepto Beiras, espazo, límite, fai ou establece esa sinerxia conceptual, digamos así, Beiras. Vinte entrar nos espellos do tempo con esa arte das raíces que escriben para que brille a terra. E traías acceso o idioma dos nosos mortos como brasa de amor e contra a sombra. Vinte entrar na casa do que fomos para que a patria humilde nos ardese na fronte. E o teu oficio tiña a fonda transparencia dun antigo designio, a flor da liberdade. Vinte entrar na materia incesante dos días para esculcar nas tramas que nos rouban o alento e soubeche trazar un camiño entre a néboa, a medición exacta, superación do límite, o horizonte que entrega un corazón de luz para invadilo a brente. Vinte entrar cos teus números no muro do negrume contra a dureza longa na que treme a pobreza, contra o poder obsceno das fábricas de cinza sobre os ollos do mundo, contra a máquina escura que só trae a ruína, contra a besta que volve e que nunca se foi. Eu vinte entrar na loita como un vento mareiro,
afundar unha estrela no centro da intemperie, e sabías o curso cumprido das correntes, o fondal que nos leva pola paixón aberta a navegar na altura, no ancho mar, máis alá, a nave ben prevista, ben fixado o vieiro, e unha bandeira libre, sinalando o destino. Cando as palabras viven entregadas a un soño e o pensamento eleva o signo da esperanza, ti inauguras os campos libertarios e lúcidos, as prazas que se enchen coa voz ilimitada, o cerne da tenrura e da fidelidade. Porque estás cos de abaixo, co pobo maltratado, coa dor que non se expresa, coa xente do común, e de repente medra esa nación no sangue, a iluminada brisa que anuncia a primavera, o tempo que é chegado para ficar en nós. Eu vinte entrar na música fraterna dos que pensan na construción máis xusta e na razón en marcha, ti que traes esa estrela como un xesto final e no mar pola orela as extremas que abren o paso comunal, ribeira liberada, marxe, canto, beiral, ribanceira, anceiada, linde, bordo, cairel, outro cantar da terra e as praias, ribamar, banda vermella a setecer ardente por Laíño, por Lestrobe, dende Ortegal ao Miño, entre o Courel e nós, Beiras. Ben, entramos na recta final e quizás mellor así, estamos en plan últimos 20 minutos. Agora tocalle a palabra, non é por meter presión, a Pepe Carreiro. Máis ca un debusante, máis ca un artista, máis que o creador dos bolechas, unha amizade que non falla, e fundador de Editorial La Llovento. Ahora sí, boa tarde. En 1990, hai 33 anos, unha boa idade para redimir o mundo, Beiras creou o Llovento da nada. Contou, é verdade, durante os aproximadamente 7 días que durou a creación, con 2 colaboradores esenciais, Francisco Pillado, que sería director da editorial durante moitos anos, e Afonso Rivas, que guiaría La Llovento pola corda frouxa da economía. En 1990 naceu tamén un artefacto editorial, Irmán, guiado por Ferrín, A Trave de Ouro. Algo debeu ocorrer aquel ano que fose causa destes 2 fenómenos. Nas efemérides de 1990 hai varios acontecementos salientáveis: a reunificación da Alemanha, a dimisión de Margaret Thatcher, a detención de Rosendo Naseiro, etc., que non parecen ter relación causa-efecto directa con o noso asunto. Mas hai un acontecemento que, sen dúbida, debeu aguilloar as mentes que crearon La Llovento e A Trave de Ouro. Refirmo a ascensión de Manuel Fraga de Ibarne á presidencia de Galicia en febreiro de 1990. O exministro de Franco ben tería merecido unha medalla Castelao, que máis ten unha máis por este efecto. La Llovento leva editados moitos libros de peso,
por citar algúns, e non vou citar os dos autores aquí presentes para non meter a pata, Obra viva, de Avilés de Taramancos, Dun desastre escuro, de Alain Badiou, o Don Hamlet de Cunqueiro, unha ecuación teatral, de Luisa Villalta, Carta ao señor Futuro, de Eduardo Galeano, unha historia de arte galega, bueno, acabo de citar aquí a alguén que está aquí, disculpen, pero xa que o dicen, que foi presentada hai uns días nesta mesma sala, con enorme éxito, en unha brillante exposición de Carlos Bernárdez. Ou varias edicións do Atraso económico da Galiza, este último libro do propio creador da editorial. Porque Beiras tivo e ten con Laio Bento polo menos 4 tipos de relación. Primeiro, como argallante, segundo el mesmo se denomina. Un posto seguramente non habitual nos organigramas dunha empresa editorial, pero con Laio Bento resulta capital. O argallante, segundo os dicionarios da Academia de Estravís, é o que argalla, discorre, inventa, promove, o que concibe e leva a cabo algo sobre a marcha, cos medios de que dispón no momento. O argallante sería, pois, necesario na creación, lembremos de crear Laio Bento da nada, mas tamén na providencia diaria para que o proxecto non decaia. Segundo, como autor, Laio Bento iniciou a súa marcha coas prosas de Combate e Maldicer de Beiras e seguiu, e segue, con o Estado da Nación, a Catástrofe do Prestige, Exhortación á Desobediencia, o Proxecto Común da Nación Galega, Nuredín, o Taxista e Amedín o Pintor, até o último, Retratos en Fite. Terceiro, como tradutor. O Beiras traductor de Camus traduciu para Laio Bento a novela francesa de Benjamin Constant, Adolphe, e esa exhortación de Edgar Morin a que espertemos, logo de tantas, como se di, certezas seren barridas. En cuarto lugar, e finalmente, como Tertuliano. Non sei se delatar o que acontece nas xuntanzas de Laio Bento ten a gravidade de delatar o que se acorda nos consellos de ministros e ministras. En todo caso, sen entrar en pormenores, direi que moitas ocasións os temas que se tratan ali, máis que con asuntos editoriais, teñen que ver, afortunadamente, coa res pública, en que Beiras é un interveniente de moito calado. Por todo isto, quero dar as grazas ao hoxe homenaxeado. Moitas grazas. Ben, Paco Sampedro había de ser o seguinte relator, pero por circunstancias allas a súa vontade non pode estar, e daquela Pepe Cáccamo vai ler un texto enviado polo filósofo. A miña voz funciona mellor que ese micrófono. Paco Sampedro foi sometido ante a unha operación quirúrxica non importante, non grave. Falei con el onte mesmo pola tarde, falei hoxe unha vez máis, está perfectamente ben. Encargoume que vos dixese que non hai alarma. Está ben. Entón envioume por correo electrónico este fermosísimo texto que vou ler. Beiras. Agradecido polo convite a participar nesta homenaxe xa non a unha persoa en particular, senón a sabiduría en xeral, singularizada neste caso nun facho que alumea a noso presente cara ao futuro. O lembrado e saudoso amigo Luís Mariño presentoume a Beiras nun serán xa moi lonxano a comezo dos anos 80. Mariño díxome días despois: Beiras é o noso Gramsci. Daquela, eu non entendín con exactitude o sentido da relación que Luís establecera entre o sardo e o galego.
Foi máis tarde, con precisión a precup, que é cando en realidade se aprende o que importa, tal como Freud nos ensina, cando comprendín aquela analoxía. Son dúas, entre outras, as condicións gramscianas presentes en Beiras. Un, a súa concepción da hexemonía. Dous, a concepción antidogmática do marxismo. Querería eu nesta homenaxe debida a unha das persoas, non existen moitas máis, coido que Méndez Ferrín sería unha delas, herdeiras da xeración Nós na súa nibia vertente de esquerda. Querería, digo, salientar a resignificación do termo intelectual, concepto deturpado polo tempo. Propoño tres acepcións. O intelectual tradicional, distante da realidade práctica. Dous, o intelectual orgánico, aquel que se pon ao servizo do interese dos media do poder ou, pola contra, das organizacións que combaten o estatus imperante. Tres, o intelectual xenérico, que asume a nobre tarefa de servir a verdade, a liberdade e a resistencia fronte á opresión. É o suxeito que en épocas de desconcerto como a que estamos a vivir se dispón, cal guardián na noite, a ser interpelado polas persoas que agardamos unha resposta. Así é Beiras, un intelectual xenérico, como no seu tempo foron Jean-Paul Sartre e Albert Camus. Coñecedor da influencia cultural francesa sobre o homenaxeado, cito estes dous nomes a mantenta, como mostra as súas magníficas traduccións críticas, entre as últimas, Espertemos, de Edgar Morin, e A desfeita de Camus. E digo Camus, sei que constitúe autor de cabeceira. Sí, e ao respecto, permítanme unha mínima digresión. Desde hai uns poucos anos, Beiras desapareceu da política pública. Ben, pois mesmo nós, os vellos marxistas, que consideramos ese lapsus como consecuencia dun erro, a da alianza con forzas políticas que pretenderon conseguir ocupar un espazo político esperanzador, frustrando unha esquerda nacionalista de ser, non deixamos de preguntármonos, e parafraseo agora a Sartre falando de Camus, que vai facer Beiras? Porque é unha desas raras persoas a quen estamos dispostos a oír. Que dirá disto? Esperábamos, compría agardar, había que saber. Outra vez, remítome a Gramsci. Cita de Gramsci: os únicos que non se equivocan son os indiferentes, aqueles que nunca activan a historia. E os sectarios, engado eu non, Paco San Pedro. E, por suposto, agardamos nós. Esperamos outra volta ao discurso teórico e práctico da filosofía da praxe como Gramsci, dun home de trayectoria impecável. Desde o comezo non sucumbiu ao que eu denomino tentación heideggeriana na Galiza, parentes Ramón Piñeiro, até Aristóteles. Non caer na desafección postmoderna e, por suposto, sempre contra o sectarismo. Podemos actualizar a Bertolt Brecht, a típica, tópica frase: aqueles que loitan durante toda a vida son os imprescindíveis. Reformulámola así: o curso das cousas non muda nunca, a non ser pola acción de aqueles que continúan a traballar. Beizón, Beiras, sabio e amigo. Ben, imos rematando xa esta rápida, sincera, así, pero agardamos que completa e cálida homenaxe a Xosé Manuel Beiras. Imos rematando de expresar a nosa amizade, a nosa admiración, o noso afecto, e tocalle o turno a poeta Oriana Méndez, poeta emerxente das últimas fornadas da poesía galega, que son sempre grizosas e de ouro. E xa, sen máis, ten a palabra. Amigos e amigas,
viva o 25 de abril, viva Xosé Manuel Beiras. Bueno, teño a honra, se me permitides, a confesión extraordinaria, histórica, de pechar este acto, se non me confundo, no que vivificamos a historia desta Escola Municipal de Artes e Oficios, no que vivificamos a historia da nosa cidade a través do traballo das mulleres e dos homes do Ateneo Atlántico, en homenaxe, en celebración, sempre presente connosco Xosé Manuel Beiras. Moitas grazas por estar aquí connosco. Vou vos dicir un texto, un poema, que ademais tiven a honra que fose publicado en Espiral Maior polo meu admiradísimo poeta e editor Miguel Anxo Fernán-Bello. O leite cortado, tremer de vértebras que se afastan do equilibrio, esgótanse en sí mesmas, tornando amarelas e extinguidas, observa a sombra do xeo dilatándose sobre elas, non dan sostido a gravidade da columna que conforman, concatenando memoria de osos desiguais, unha trama imperfecta, urdida desde o interior da nevisca e estas pedras. Que nos sostemos así, co alento dos cascallos, no ángulo cego en que aniña o frío da tundra, abeirando a mirada crevadiza desta tropa sen estirpe, a súa liñaxe bastarda, o seu nome propio torpe, vai acompañando un rostro queimado que se esfolia, como se arrincan as escamas da madeira seca, como se perde a pel polo aire aterecido deste territorio, nacións sen causa, fogares da neve. No deserto begrava, a miña cidade é unha barriada de cidade. Abrolla e desenvólvese igual que se expande a enredadeira atravesando a lembranza clara das cousas que aconteceron. Non. En cada folla da hedra, como un cofre de memoria, gárdase o rexistro dos feitos de cada un dos paseos de cada un dos vencidos, de cada erosión nos muros, disimulando os buracos de cada bala, do túnel que conecta a parte máis alta da cidade, a súa montaña, coa saída para o mar. En cada folla da hedra, a fotografía de cada soño interrompido, de cada boueva, de cada corporación municipal devastada. Mirar dende Vigo, Bueu, exemplo, porque hai lugares sinalados no manto da historia. Sobre o muro, por esta muralla da noite, avanza a enredadeira e arrodea a cidade nunha luminosidade extraña que abraza cada unha destas columnas incapaces de vertebrarse e tecer os ollais dun exército que encaixe e saiba abotoarse sen desfacerse, atrapa a enredadeira das nosas vidas, o que se lembra e o que non se dará recordado para ir cosendo folla tras década, tras crónica, tras dos ollos pechados que xa se foron, o ángulo cego en que agardamos, onde aniña o frío, na greta do encoro, o corazón pronúnciase extenso. Ben, non remataron nin as músicas nin as sorpresas. Tomás Camacho vai interpretar, podo anuncialo eu? A ver, Eloxio a danza de Leo, efectivamente, compositor cubano.
Ben, chegamos ao momento en que Xosé Manuel Beiras, socio de honra do noso Ateneo Atlántico de Vigo, vai ser nomeado como tal e imos prenderlle na lapela o símbolo, unha xoia simbólica, unha folla de carballo de prata, como a foto que abaixo do cartel. Bueno, pois eu quero darvos tamén en lembranza deste día un exemplar dedicado ao Ateneo e a todas vos deste fósil unha frase de Galicia que parece que se resiste a hacer esa cousa. Compararemos coa colección original. Esta preciosidade, señor. A ver, isto é a base do cartel que utilizamos no Ateneo para facer o acto de hoxe. É unha fotografía miña, antes falaba Goethe da abstracción, eu levo anos perseguindo como fotógrafo romper a objetividade do objetivo fotográfico para buscar algo de abstracción. Estos son, atopei unha fonte inesgotable, cascos vellos de barcos. Este é un barco en reparación, o casco. E entón, pequenos detalles, son fotos que son fotos, non son cadros, son fotos. Sí, claro. Perdón. Tamén ten o seu pequeno significado porque son todas fotos feitas na Arousa. Eu paso o verán ali na Illa da Arousa e estou na praia de Cabodeiro, donde algunha vez vin a Xosé Manuel por ali pola praia. E con Leticia e cos dos pecados. O que vai facer é afinarme. Afinarche. Vale. Bueno, e para rematar, darvos as grazas, evidentemente, a todos vos. E, bueno, Xosé Manuel, se queres falar algo máis ou agradecer algo, ti mesmo. E se non, pasamos a la sorpresa. No, vamos a ver, hoxe non me toca falar a mí, non? A parte de que xa está ben, levades aí escoitando intervencións a cada unha delas, pois, tan singulares cada unha, non? E tan fermosas. E, sobre todo, para min tan absolutamente emotivas. Podría facer unha especie de percorrido pola miña memoria coa base saltando como unas poldras para atravesar o río, os vaos dos ríos, pois as intervencións que hoxe me dedicache, non? Por lo tanto, non me toca falar, pero sí que teño que dar as grazas. E, sobre todo, decir unha cousa, vamos a ver. Falaches todos de min. Hoxe faise unha especie de exaltación da personalidade do Xosé Manuel Beiras Torrado. En rigor, Xosé Manuel Hixinio Beiras Torrado. É o meu nome completo. Hixinio era o meu avó paterno, Xosé o meu avó materno, Manuel o nome do meu pai. Por lo tanto, xa quixeron xuntar a todas as ponas da familia no primogénito. Sí. Unha vez escoitera nas xuntanzas, nas tertulias as que asistíamos cando moi mozos os que logo foron definidos ou cualificados por Borobó como a generación de la noche do xornal vespertino dos anos 50, o Ferro, eu, Bernardino Graña, tantos outros, non? E outros, Xoana Torres, a poeta. A un dos supervivintes da xeración nos, eu coido que incluso debeu de ser don Ramón, de Trasalba, Otero Pedrallo. Unha anécdota
de esa de Queirós que me ficara absolutamente grabada sempre, non? Esas cosas quedan moi marcadas na memoria. Diz que nunha ocasión un xornalista preguntáballe a Esa de Queirós, o gran escritor portugués, o autor dunha das grandes novelas de adulterio do ciclo europeo, non? Dende Le Rouge et Noir a Madame Bovary, ou a Ana Karenina ou o primo Basilio, né? Desa de Queirós, que lle preguntaba como se consideraba el, que pensaba de si mesmo, e esa contestara simplemente: eu sou apenas un pobre homen da Póvoa de Varzim, que era a súa vila natal. Eu coido que eu podría decir, remedando a Esa de Queirós, eu sou apenas un pobre homen da Rúa do Vilar Compostelá. E iso que máis me gustaría ser, é pasar a ser a memoria que fique de min nos meus fillos, nos meus netos e netas e na xente que me tratou, a xente que sabe despois de min. Porque, en rigor, compre ser un algo, polo menos, consecuente co que un pensa, non? Na súa práctica, na súa vida, non? Eu tive a fortuna de convivir dende moi neno con persoas que padeceran a traxedia terrorífica do que foi a sublevación fascista militar do 36, que logo, como fracasou, convertiuse nunha guerra de 3 anos, e logo todo o que eu despois, os que tiñan a memoria dos paseados, dos fusilados, dos exiliados, dos privados das súas postos de traballo, non dos casos dos presos durante tantos anos, e algúns dos que estiveron tamén neso, non? A xente supervivente non só da xeración nós do Partido Galeguista, sino superviventes republicanos que non eran nacionalistas, pero que eran evidentemente republicanos e respetaban os dereitos da nación galega, non? E mamar todo iso. A empezar por 4 persoas que foron fundamentais para mí: o meu pai, a miña nai, o mestre Pereira, dixen 4, non? E o meu tío Antón Beiras. Sí, meu pai, que era un apoderado nun almacén de paquetería en Santiago de Compostela, nunha familia da que era o máis vello de 11 fillos e fillas vivos, algúns morreran, dun abo meu, pro pai del, que era músico, tocaba violín e violonchelo. Eu ainda me lembro, ainda que morreu cando era moi pequeno, de levarme ao coro da catedral onde tocaba violín na época xa despois da República. Antes tocaba con amigos tamén moitas veces, fora na Tuna, tocaba nos cafés cantantes. Algún membro da familia, cando eu contaba esas cousas, escandalizábase, dicía, eso non se pode decir, pero que tiña que vivir de outras cousas. A miña tiña unha biblioteca de todo o que se publicara en galego dende comezos de século, sendo un apoderado de comercio. E nós aprendimos a ler en galego ao mesmo tempo que en español polos libros que tiña meu pai, e a recitar a Rosalía, Pondal, a Curros, a Cabanillas, etc. A miña nai, que era pianista, no senso de que fixera a carreira de piano, viguesa, dunha familia de comerciantes, dos Mobles Torrado, pero que tiña unha sensibilidade absolutamente extraordinaria, e que empezara a escribir en galego cando se cruzaban as cartas de noivos, e meu pai escribía en galego, e ela empezou a contestarlle en galego, e logo xa era o idioma da súa intimidade. O mestre Pereira, que foi un mestre represaliado polo franquismo, que era mestre no Ullán, en Santa Cruz de Ribadulla, no 36, un mestre republicano absolutamente ben querido polos escolinos e polas súas familias, que estivera a piqueros de pasalo, que estivo na cadea na Falcona de Santiago no mesmo tempo que Casal. Afortunadamente sobreviviu, deixaron sin escola,
E uns cuantos pais de rapaces que tiñan, cando eu tiña 7 anos, xuntáronse para que os fillos non tuvesen que ir nin a escola pública fascista, nin a colexios de curas, e contrataron, e foi o meu mestre Pereira, onde eu leía nas sesións de lectura en círculo de pé a historia de Grecia en publicacións para escolas da temporada pública, e moitas veces, pois, a Grecia de Pericles, a batalla de Salamina, todos estos son aprendidas xa daquela, nunca se me esqueceron. O mestre Pereira foi a peza fundamental. E despois o meu tío Antón Beiras. Antón Beiras, que era unha persona absolutamente extraordinaria, non só porque era unha persona con unha capacidade profesional como oftalmólogo extraordinario, sino que ademais era un investigador por a súa conta, que chegou incluso pois a inventar un aparello, un sinoptóforo, para correxir os estrabismos sin ter que operar, e resulta que entrou en contacto con outro, coido que era checo, Starkiewicz, que estaba traballando no mesmo. O seu aparato foi moi celebrado nun congreso de oftalmoloxía en París, pero aparte de eso, fora dos Ultrellas, con Xaimilla, co Padre Seixas, e era nacionalista rotundo, radical, e ademais era ideolóxicamente comunista. De feito, chegado o momento, participou no Partido Comunista a partir dos anos 50 bastantes. Pero que este home, ademais, foi o home que casou con Antía Cal, e Antía Cal e el, pois, foron os que promoveron e crearon unha nova forma, un novo tipo de escola en plenos anos do franquismo, finais dos 50, comenzo dos 60, o Colexio Rosalía Castro, ainda que logo o colexio acabaría derivando de outra maneira. Pero bueno, entón todo eso forma parte da miña memoria, é o que eu aprendín. E logo os paisanos, os labregos e os mariñeiros. E polo tanto, eu son o produto de todo eso. E de maneira que non se me debe nada, porque o que se me poda deber a min, en rigor, non sería máis que unha especie de pequena devolución de todo o que eu recibín. E si remato, eu son congruente como marxista con que non é a idea que transforma a realidade, senón que a realidade configura a túa visión e a túa cosmisión do mundo. Por eso hai unha visión da sociedade de clase que é distinta de outra clase, etcétera, etcétera. E a túa práctica, a túa configura a túa mente. En realidade foi topar coa realidade deste país, evidentemente con todo o que fora a miña formación previa, a apertura dos poros todos do corpo a esa realidade, que me deu lugar a que fose aprendendo do que era realmente este país, e todo o que producín ou pude producir era consecuencia deso. E a miña posición na actividade docente, na actividade social de relación, na actividade política, evidentemente foi marcada pola ética dos republicanos, dos auténticos republicanos, das esquerdas republicanas e dos nacionalistas, dende as irmandades ou dende os precursores, que me marcou de por vida. E por eso tiña razón Martiño que decía a ética como guía por diante da política, senón non pode ser. Nada, gracias. Bueno, e para rematar, imos propoñer que nos poñamos en pé, temos todos un carabel, e hai aquí un suxestivo vídeo feito por Nacho con grafitis que atopou no país veciño. Grandola viva morena, fuera la eternidad.
de ti, oh cidade, dentro de ti, oh cidade, o povo é quem mais ordena, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena. Em cada esquina um amigo, em cada rostro igualdade, Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena, em cada nossa igualdade, o povo é quem mais ordena. A sombra de uma azinheira que já não sabia a idade, jurei-lhe por companheira, Grândola a tua vontade, Grândola a tua vontade, jurei-lhe por companheira, a sombra de uma azinheira que já não sabia a idade. Si queres meter o libro que nos dei. Ganaremos un libro. Bueno, falto eu. Artífice. Aí. Artífice. Sí, sí.